Todo listo para acoller dende o 16 ao 21 de xullo a 26ª edición do Festival Internacional de Jazz e Blues de Pontevedra. Ademais, este ano creo que é un programa equilibrado no sentido de que pois hai moito jazz, hai moito blues, hai americanos, europeos en todo o festival. Hai jazz máis ortodoxo, hai fusión, así que creo que pode ser unha edición que pode cumprir as expectativas de moitos tipos de público, non somente os máis, o mellor, pois puristas ou ortodoxos. O prato forte desta edición será o concerto en directo de Don Bryant, un artista que chega por primeira vez a España coa súa xira e que terá unha única parada, será na cidade de Oleiros. O concerto terá lugar o día 18 de xullo ás 10:30 na Praza da Ferraría. O día 19, nese mesmo espazo, estará Ave Rábade, o 20, Walter Wolfman Washington e o 21, Stefano Bolani. Os concertos da Praza do Teucro serán o día 16, Alfonso Calvo Septet, e o día 17, Nómadas, unha edición que chegará con algunha que outra novidade, como por exemplo o jazz de taberna. Que intenta chegar o jazz, neste caso por medio dun concerto con Andrea Traverso, que é unha vocalista aquí de Pontevedra moi nova, o seu cuarteto, pois neste caso a Taberna do Jazz, que é un dos locais que está programando jazz en todo o ano aquí en Pontevedra. Tentaremos, pois, como o tempo nos vai acompañar, pois facelo na mesma rúa, na rúa San Sebastián. Ademais, todos os días do festival, do 16 ao 21 de xullo, a partir das 12 da noite, haberá jam session que terá lugar na Gramola, situada na Praza Méndez Núñez.